Ola, que tal? Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Posiblemente a receta que vos traio hoxe produza unha especie de rechazo e de escrúpulo en algunhas persoas que ao mellor non estades acostumbradas a comer isto. Filloas de sangre. É normal, cando desconocemos algo, sempre temos esa especie de rechazo ao sangre. Claro, non é unha cousa moi común, porque non é fácil de conseguir. Pero a min é unha cousa que me encanta moitísimo, porque xa desde pequena, o día da matanza do porco, gardabas o sangre e ese día xa se comían as filloas. E hasta que se terminaba o sangre, na miña casa comíanse filloas pois casi todos os días. E o día da matanza xa gardo todo o sangre canto podo. E tan pronto como sale do seu hábitat natural, hai no que remexer hasta que o sangre perda a temperatura que traía de dentro do corpo, porque senón cállase. E hai no que está remexendo pois ao mellor durante un cuarto de hora ou así e botarlle sal, porque desta maneira conseguimos que o sangre non se calle. E a parte é a maneira que temos de conservación, salalo. A non ser que queiramos que o sangre se calle adrede para facer outro tipo de recetas. Na miña casa tamén se facía o sarrabullo. Cebola, sangre callado, e íbase cosendo na cebola, e había que lle botaba tamén azucre e uns cachiños de carne, as frebas que iban sobrando de picar o porco. E despois tamén se poden facer morcillas, aínda que eu direi que aquí, en Galicia, na miña zona, desde logo, non hai moita costumbre nin de facelas, nin de comelas. Unha vez que temos o sangre xa salado, podenos durar na nevera meses, depende da cantidade de sal que lle botes, porque isto é como se fose un cacho de carne salado. Debido a que o sangre pode estar máis ou menos salado, o almohado vai a variar un pouquiño do almohado blanco. Por suposto, non podemos botarlle sal hasta que non probemos a primeira filloa, porque non sabemos o salado que está o sangre. E neste tipo de filloas tampouco non é aconsellable usar a ajo do caldo, porque a ajo do caldo xa trae sal. E se lle botamos tamén o sangre que xa está salado, igual encontramos un almohado que ten a pilla e que é dificilísimo de arranxar. A non ser que uses o sangre no mismo día, que non teñas necesidade de botarlle tanto sal. O sal é para conservalo na nevera. Eu teño, hasta que se me acaba, pero pode aguantar ben 5 ou 6 meses. O tempo de conservación do sangre na nevera vai a depender exclusivamente da cantidad de sal que teña. O que non pode ser é que o sangre, cando vai a desausar, que teña como un tufillo. Iso é que tiña pouco sal e ten moito tempo na nevera. Se está ben salado, a min o sangre cheírame a cando tes as sardiñas salpresas para facer unha cachalada. Ese é o que resende este sangre. Non vai a ter un olor así, non sei, se non estades acostumbradas a manejalo, non vai ter olor como a sangre. De verdad que cheira como a sardiñas salpresas. E xa sin máis, vamos a preparar o almohado. O seu é facelo con grasa. Xa sabedes, hai na vender nos supermercados, venden nas neveras, está por ali ao lado das mantequillas, e venden por grasa de porco, así chamámoslle por aquí nós, pero véndena por manteca de cerdo clarificada, algo así. E tamén a podedes comprar ás señoriñas que van vender á plaza os seus produtos, que tamén a venden así. Nese caso, fijádevos sempre que o cacharriño por abaixo sexa blanquiño, que non teña residuos sólidos aquí, castaños ou marróns, porque iso é que non está ben trasegada e non vai a oler ben. Se é grasa fresquiña, sí, pero como teña algún tempo pode cheirar a rancio. Entón, fijadevos que sea blanquiña por arriba e blanquiña por abaixo. Home, ten un ligeiriño cheiriño, pero realmente non ten que cheirar a nada.
sí que ten un olorciño, pero é moi, moi, moi sutil. É como xa vos falín, cando fixen a outra receta das fillós blancas, este é o bispeiro moderno, cun cachiño de tousiño para untar as sarténs. Ten como un triple uso. Unha que estende moi ben a grasa sin botar demasiada. E dúas, vainos a coidar das sarténs porque non as vai a rallar. Ponlle a grasa xusta, nin moita nin pouca, a suficiente para que resbale perfectamente o almohado. E vamos alá, solo se trata de xuntar ben estes ingredientes e batilos ca batidora. Ou batilos á man tamén, que tamén se poden batir á man perfectamente. E que conste que o sangre tamén se lle pode botar ou menos ou máis. O que tendes é que, facer a combinación dos líquidos. Se lle botades menos sangre, tendes que botar máis agua ou máis leite. E ora, como todas as masas do mundo mundial que leven fariña e líquidos, haina que deixar repousar, e polo menos un cuarto de hora ou así. Aínda que non ten mal ningún, facela unhas horas antes, que iso tamén se pode facer. Pero hainas que deixar repousar, porque a fariña tense que empapar ben, e levalle tempo, porque cambia a textura, cambia a consistencia, cambia a densidade. Entón é mellor deixala repousar sempre antes de cociñalas. Damoslle unha segunda voltiña ao almohado antes de empezar a traballar e saberedes que a textura que xa cambiou, porque xa está a fariña ben empapada. As primeiras filloas hainas que probar do sal, porque como vos expliquín, o sangre está salado, entón depende da cantidade de sangre que lle botes ao almohado, pois vai a facer falta añadir sal a maiores ou non. É máis, de toda a vida se dixo que as primeiras fillós son as da proba, nin che salen ben e máis son para probar. Entón, as primeiras para probar. Agora, cada filló que vayamos a facer, mollamos o noso bispeiro, o noso tousiño así, na grasa, e a cada filló vamos a facer unha camiña de grasa. O almohado tende a repousar de contado, así que a cada filló vamos a dar unha voltiña. Collemos un cucharón, poñemos a sartén un pouquiño de lado e empezamos a botar nunha esquiniña para que vaya correndo por toda a demais sartén. E inmediatamente se lle damos a volta. E 2 ou 3 segundiños despois xa estarían listas para quitar. Tamén se lle pode dar a volta cos dedos, pero queimaste. Entón eu uso este tipo unha espátula porque me é moi cómodo para darlle a volta. A parte, se usades vitrocerámica, eu recomendo vos darlle a volta ca espátula ou cos dedos, porque canto menos levantemos a sartén do hornillo, mellor, para que non se destemple, para que non perda a temperatura e nos faga as filloas rápido. E o resultado sería algo así. Unhas filloas suaves, blandiñas, que teñen o borde como un pouquiño crujiente e así con algo de olliños. Na miña casa xa se comen así, pero é verdad que estas filloas rellenas de carne do cocido están riquísimas. Recomendo vos probalas porque están riquísimas.